O donus e o café, €1,50. Aí tes. Pero miro, este prato está baleiro. E que? Pedinche un donus, sabe lo que é un donus, non? Un pastel cun buraco no medio. Sí, claro que sei. A ver, que pasa co donus? E a min que carallo me contas? O donus ten un buraco, non? Pois caería por el. Isto é un escándalo. Veña, miro, devolvemos cartos. Por que? Eu non empurrei. Aquí tes, tuto. Este non caeu polo burato. Ainda por riba dalle razón. Pide un pastel con furado e logo protesta se lle toca da parte do furado. Será repugnante. Oiches, tuto, ti sabes algo do cambio de nome da nosa rúa? Cando che convén cambias de tema, lista. Sei o que viña no xornal das últimas semanas, que o sábado que ven pensan inaugurar a placa nova. E que nome lle van poñer? Iso non se sabe. No Concello aínda lle están dando voltas. Se cadran, queren darnos unha sorpresa. Ui, canto misterio. Pois sí. Veña, vou pro quiosco, que o teño soiño abandonado. Chao. Que iso da placa, Balbina? Parece mentira que non o saibas, Miro. Nestas últimas semanas todo o mundo fala do mesmo. Todo o mundo non. Nos ambientes nos que eu me movo, falase dunha serie nova de debuxos animados. Nos ambientes nos que ti te moves só hai nenos de 10 anos, que é a túa idade mental. É que me conservo moi ben. Mónica, ti sabes algo do nome novo da nosa rúa? O que sabe todo o mundo, que o sábado inauguran a placa. Pero queredesme explicar de que falades? Que iso da placa? Esta rúa, que é a Rúa Castelao, vai cambiar de nome. Vanlle poñer Castelao unha avenida nova máis grande. Xa o sabía. Era para ver se o sabíades vos. Pois para min que non entendiches nin papa. Vale, vale. Se vos fai ilusión, podedesmo explicar de novo. Pero paso a paso, Vostede sabe que vive na Rúa Castelao, non? Sí, na Rúa Castelao, en pleno centro de Bilbao. Bilbao está a 600 kilómetros daqui. Daquela non vivimos no centro. Non vivimos en Bilbao, xefe. Ui, isto é moi complicado. Explicádemo ben, pero desde o principio, vale? Desde o principio, claro. Mire, ao principio creou Deus o ceo e a terra. Que tío! Seguro que lle deron unha boa subvención. Sí, homes así xa non quedan. Sigue. Despois viñeron Adán e Eva, Noé, Xesucristo, o descubrimento da América, a Segunda Guerra Mundial... Para. Perdíme Noé. Tranquilo, Miriño, non importa. Sí que importa. Isto non ten que ver coa famosa placa. Só indirectamente. Resumindo, despois de millóns de anos desde que se creou o mundo, chegou o mes pasado. E que pasou o mes pasado? Que houve un pleno no Concello e decidiron que un home tan importante como Castelao merecía unha avenida máis grande e non esta rúa pequerrecha. Non é pequerrecha. Esta rúa ten máis de 50 anos. O caso é que lle van dedicar unha avenida a Castelao e esta rúa cambia de nome. E van poñer unha placa nova. Entendeu agora? Sí, pero... Que? Imos ver. Deus creou o ceo e máis a terra. Pero onde estaba antes? Pregúntalle ao padre Nicanor, que el disto entende moitísimo. Iso é que che explique o da paciencia do Santo Xob. Que pasa? Estas que non lles goberna a cabeza. Din que Adán, Noé e Xesucristo están enfadados con Castelao porque esta rúa é pequena. Seguro, Miro. Se non as coñecese. Roy, non lle vas pedir iso a papá? Despois. É mellor que yo digas antes de marchares para clase. Así pode pensalo toda a mañá. Como se pensa todo o día. Vaime dicir que non? Polo menos será un non razoado e non un acto reflexo como cando lle pedimos cartos. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda. Pois sí que lle deu por cantar e non podemos denuncialo. O Código Penal non di nada. Veña, falalle do teu. Non paga pena. Con dinero y sin dinero, yo hago siempre lo que quiero. Papá, Roy quereche pedir algo. Y mi palabra es la ley. Esquécete. Roy, mellor intenta noutro momento en que non se sinta tan poderoso. Vamos. Xa marchades? Agora aquí a cantar unha dos Beatles. Pois antes de empezar, contate a 100, para que poidamos chegar a distancia de seguridade. We are living the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Hola. Hola. Tes mala cara, Roy, que che pasa?
Conta. Este rapaz dá unhas explicacións moi completiñas. Quere ir a un curso en Inglaterra. Falle moita ilusión. Un curso de inglés? Sí, cos colegas da clase. É un intercambio. Os da súa clase van ir uns meses a vivir a Liverpool. Ah, Liverpool, a cidade dos Beatles. E cal é o problema? Papá, valle dicir que non. E como sabedes? Porque para estas cousas sempre fai igual. O ano pasado eu quixen ir a un curso de teatro a Madrid e non me deixou. Pois se querías ir, podías. Para algo es maior de idade. A idade xa sei que a teño. O que non tiña eran os 1000 euros para a matrícula. Así que fixen como a que non cumplir os 18. Todos os meus amigos van, pero papá vai dicir que son pequeno demais. Roy, e por que non coleccionas estes fascículos? Mira, traen vídeo, casé, traen de todo. Eche como vivir en Inglaterra, pero sen deixar a casiña, ningola con grelos. Carai, como vivir en Inglaterra. As esencias de viaxes deben estar mortas de medo. Tuto, non digas parvadas. Non vos convence a idea? Mais ben non. Os rapazes de agora querédelo todo. Así que Roy é pequeno demais. Eu pensaba que voso pai tiña outra mentalidade. Sonche todos iguais. Non és adulto ata que non quedas tan calvo como a eles. Vamos. Chao, Mónica. Chao. É certo que o alcalde está moi misterioso con este asunto da rúa. Veño vos agora mesmo do Concello de falar con el. O alcalde é que fai ese parvo no Concello. Oh, el traballa ali, miro. Por iso, había ser eu. Bo, non sabía que andase metido en política, padre. Non, muller. O alcalde máis eu coñecémonos hai anos. Estivemos falando de todo un pouco. E tamén falamos do novo nome da rúa. Ai, sí. E cal vai ser? Aínda non o decidiron. Ai, pois xa van sendo horas. A placa inaugúrase o sábado e xa estamos a luz. Si, só faltan 24 horas. Faltan 5 días, miro. Moi ben, deixémolo en 2 días. Son unha persoa razoable. O alcalde quere oír ideas dos veciños pro novo nome. Di que non lle importa esperar ata o último momento para decidir. Total, a placa ben se fai nun momentiño. Paréceme moi ben o de consultar. Si, iso sempre queda moi reumático. Democrático. Reumático é o da reuma, miro. E ti que sabes, o alcalde ten reuma ou non? Lista. Eu xa tive unha idea e penso propoñerlle ao Concello. Rúa da Fe, Esperanza e Caridade. Vostede sempre barrendo para casa, padre. Muller, as virtudes teologais ben o merecen. Ou non son virtudes ben bonitas? Fe, esperanza, caridade. E non é un nome moi longo para unha rúa tan curta? Pois se queda longo, podemos facer unha rebaixa. Rúa da Fe, simplemente. E iso da fe, que carallo é? Fe é crer no que non se pode demostrar. Como crer que o café de Pereira leva café. Iso non é ter fe, é ser parvo. Pois o café son 3 euros, eminencia. Tanto? E iso por qué? Porque ten cara de parvo. Veña. Isto é un escándalo, Pereira. Toma. Ah, Mónica, se queres podes apoiar a miña proposta. A min o de Rúa da Fe pareceme algo aburrido. Pois proponlle o nome que a ti che guste ao Concello, senón o alcalde é capaz de poñerlle Rúa do Permanganato Potásico. Como ele é químico. Pois sí, farei unha proposta. Mónica, a ti que nome che gustaría para a rúa? Molaría o de algunha muller. Xa estamos co feminismo. Así que queredes unha rúa. E que vai ser o próximo? Que vos deixen sacar o carné de conducir? Hai xa moitos anos que as mulleres conducimos, miro. Así hai tantos accidentes. Ides como a todas, sempre pola direita. É que se conduce pola dereita, xefe. Vaime dar licións unha muller a min, que levo 30 anos conducindo pola esquerda e vendo esnafrar os demais. Un pouco de respeto. Se non fose por unha muller, ti non estabas aquí. Dilo pola señora que nos traspasou o bar. Digo por túa nai, pasmón. Sí, pero que conste que as mulleres sabemos facer cousas mellores ca esa. Tes razón. Anda, axúdame cos manteis novos. Mulleres. Non saben onde teñen a man direita. Me cajo na marmelada. Vaya traballo. Ajá. Leva de tempo, pero... Sí, non. Agora ten que quitar os parafusos. Sabe lo que fai, Tira da placa. Sí. Moi ben. A ver, coidadiño agora. Xa vai con... Non. Non lle vai a caer. Tira por abaixo. Aí está. Sí, moi ben. Ollo baixar, Sí, primeiro un pé, despois outro. Vamos ter unha desgracia. Sasa, sei baixar unha escaleira. Escoita, por que quitan a placa se non colocan a nova ata o sábado? Porque sabíamos que hoxe estaban vostedes aquí para dirixir. Inda por riba que axudamos gratis, ponse así. Pedro, mira, xa quitaron a placa bella. Vaya,
toca cambiar as tarxetas de visita. Vai ser un fastío, abogado. Terelles que dar un enderezo novo aos meus proveedores. Eu tereille lo que contar as mozas do meu club de fans. Non te preocupes polo teu club de fans. Só se reúne cada 30 de febreiro. Levaron a placa. Xa ves, Miro, durante uns días non imos saber onde vivimos. Non saberás ti, eu vivo aquí. E logo din que parvo son eu. Era broma, cuñado. E dis que no Concello admiten propostas para lle poñer un nome novo. Algo terás pensado. Gustaríame un que aludise aos grandes valores. Grandes valores da canteira. Xa non hai. Agora todos son futbolistas estranxeiros. Eu falo de chamala Rúa da Liberdade, da Xustiza, da Democracia, valores que nos fortalezan. Sí, Rúa do caldo de grelos. Ti estás mal da perola, Non nos fortaleza o caldo de grelos, ou que? Unha idea así non se escoita todos os días. Afortunadamente. Que contas, Miro? Moi alpinista te vexo, cuñado. Optimista, Miro. Iso. É que me puxeron unhas multiñas. Pois non lle vexo a gracia. Outro día eu tiven que pagar 1000 euros. E logo que fixeches? Picar unha roda. Por picar unha roda non te poden multar. Se te cachan coa navalla na man, sí. Era a roda dese inspector de sanidade tan repugnante. Xa. A min multaronme por aparcar en dobre fila. Iso fai no calquera. Eu aparquei en triple fila. Non é para estares tan contento. Estou contento porque non penso pagar as multas, pasmón. E iso como se fai? Claro, como ti non tes mundo, non sabes como son este tipo de xestións. Sí que sei. Tes que levar a escopeta na man e cando veña o garda... Ala, non sexas animal, Miro. Teño un amigo no Concello, don Leandro Vilanova, un compañero de instituto. Unha chamadiña a Vilanova e... Adeus multas. Xa, pero ese Vilanova terá un prezo. Sí, eu mándolle algúns detalliños. Unhas botellas, algo así. Pois se as botellas son das boas, xa valen máis que as multas. Eu sei arranxar iso tamén. E como? Xa cho contarei. Pois, por certo, Miro, eses albariños que me ia regalar? Cando dixen eu que che ia regalar uns albariños? Non mo dixeches? Mira, que cabeza tes, cuñado. Tiñas mo que dicir. Gracias que me acordei eu. Non sei. Tiña cho que dicir, seguro. Non te faga lo parvo, que ben sei que non es parvo. Sí, claro. Pero tesme que contar como faz para conseguir as botellas. Xa, é que é algo complicado. En fin, agora marcho para a caixa, Deica logo, irmanciña, Adeus. María Pita tamén pode valer. Ou Madame Curie, ou Montserrat Caballé. De que falades? De nomes de mulleres famosas para lle poñer á rúa. Imos mandar unha proposta ao Concello. A Madre Teresa de Calcuta. E esa que carallo fixo? Axudarlles aos pobres a sobrevivir. Pensei que gañar algo importante. Unha Copa de Europa ou así. Miro, sácateme de diante. Vai recoller as mesas de fora, anda. E por que teño que ir eu? Nin que isto fose un bar. Xa sei, a excusa de sempre. E que isto é un bar, miriño. Que o demostren, carallo. Vou apuntar os nomes para non esquecelos. Hola, Mónica, e arredores. Non mo digas. Apuntando nomes de mulleres para lle poñer a rúa. De que te ris? De nada. Se as mulleres somos a metade da humanidade, tamén merecemos a metade das rúas. Por min que bolas dean todas. E un cipillo para barrelas. Iso sería moi malo para as ratas. Ese cadra non che convén. María Pita, Madame Curie... Ui, vexo que tedes que ir moi atrás para topar algunha candidata. Diso nada. Como se chama a primeira muller que gañou o París-Dakar? Foi a primeira e non será a última. Como para gañar esa carreira hai que infringir todo o código de circulación. Ai, non lle fagas caso. Apunta Cleopatra. Esa quen era? A raíña de Xipto. Pon mellor Tamara Veiga, que tamén é raíña. Raíña? De onde? Das festas de Vilariño. Ai, que gracioso. Pensas que ningunha muller ten méritos, non? En serio, se queredes poñer nomes, pasade da momia ese de María Pita e poñede, por exemplo, Penélope Cruz. Claro, como as súas medidas son 90, 60, 90. Está podre de envexa. Penélope Cruz é unha tipa con moito talento, famosa. Eu que sei. Chao. Balbina, xa sei a que muller lle pode dedicar a rúa. Ai, sí. Espero que non sexa unha parvada das túas, a típica parvada Pereira. Non, é unha que ten moitos méritos. Unha muller elegante, cultivada. Quen? Ti, parruliña. Oi, gracias, miriño.
Pero eu non fixen nada para que me dediquen unha rúa. En fin, case nada. Sí, pensando ben, é unha idiotez. A típica parvada pereira. $49 e 50. Antono verá. Iso son multas, non, Santos? 50 multas, exactamente, por un valor de 1.200 euros. Carallo! Gústame velas todas xuntas. Esta foi por aparcar diante da porta da catedral. Con esta paralicei o tráfico durante 2 horas. Ah, sí, pero malo que agora hai que pagar. Pagar eu? Peláez, vas ver como se trata coa administración. Don Leandro Vilanova. Hola, Leandro, son Antón Santos. Que tal todo polo concello? Sí, moito traballo. Traballo é o que sobra neste país, Leandro. Teño aquí unhas multiñas. Así me gusta. Vexo que me entendes. Sí, xa che mandarei un mozo cun paquete. Sí, sí, un detalliño, como sempre. Gracias. Ata logo. Todo solucionado. Tes un chisqueiro, Peláez. Sí, ó. Ai, quero demo, Adeus multas. Gustaríache ser como a min, Peláez? Home, para iso había que encoller un chisquiño, pero... Se queres dicir parvadas, vai ao despacho do director. Pero se queres aprender algo, para iso estou eu aquí. Non, sí, algunha desas mañas túas non me viría nada mal, non? Pois empeza pola primeira lección. Lévalle estas botellas a Leandro Vilanova ao concello. Pero non lle sías mandar por un mozo. E ti estás feito un mozo. Veña, que seguro que che dá propina. Ala. Carallo, é de prata. É lo demo, Antón Santos. Ai, Santos, non deixaría por aí o chisqueiro? Que insinúas, Peláez? Non pensarás que... Non, tranquilo. Que desconfiada é a xente. Para que quererá un chisqueiro como malo que é fumar? Queres asinar para que lle dediquen a rúa a unha muller importante? Sí. Madame Curie, por exemplo. Imos presentar a proposta no Concello. Gracias. Hola, Mónica. Hola. Que tal, Roy? Mais animado? Imos mellorando. Pola mañá estabas... E agora estás... Cando cheguemos a casa, vai dicir a papá. Seguro que che deixa ir a Inglaterra. Sí, xa velo seguro que estou. Primeiro, ten que conseguir que papá o escoite. Estes días deulle por cantar e non hai quen o pare. Pero sigo siendo el rey. Teu pai canta? Sí, non o fai mal. O problema é que unha radio podes apagala e a papá non. Proba dándolle un golpe na cabeza. A miña radio funciona así. Sí, a túa radio non chas pode devolver. Que se rancheiras, pasodobles, cancións dos Beatles... É que non para, é un fan de John Lennon e Paul McCartney. O teu intercambio non era en Liverpool, Roy? Sí. A cidade dos Beatles. Iso que lle tes que decir a teu pai. Que? Que así pode visitarte e de paso ver o primeiro paz onde actuaron e a escola onde estudiaron. Claro. E cun pouco de sorte ata che toca a mesma escola que a John Lennon. E iso seguro que agrandaría a papá. Vamos, Roy. Ata logo. Chao. Hola, Antón. Queres asinar para que lle dediquen a rúa a unha muller ilustre? Eu dedicaríalle á moza de Superman. A moza de Superman? Aturar un home que pon os calzóns por riba dos pantalóns, non me digas que non ten mérito. Home pequeno, fol de veleno. Cuñado, pon unha cervexa e unha necoriña de aperitivo, Non. Mellor dúas. E que celebramos, macaco? Que me quitaron as multas. Pois aí van os cacahuetes. Cacahuetes, que pasa? Non queres celebralo? Sí, por iso reservo as nécoras para min. Manda, carallo. Balbina, que hai de xantar pro teu irmanciño? Paella. Oh, paella, isto promete. Pero aínda lle faltan 15 minutos, Xa. Como lle van cambiar o nome á rúa, deberíanlle chamar Rúa da Fame. Poñeranlle, como sempre, o nome dun personaxe extinguido. Distinguido, miro. Iso, un excelentísimo señor ou ilustrísima señora, pero a unha rúa tan pequena como esta, ben lle podían poñer un nome máis familiar. Rúa do Chito, Rúa do Paquiño... Rúa do Paquiño? E quen é ese? Porque as rúas levan nomes de xente coñecida. Pois máis coñecido que Paquiño, todo mundo coñece algún Paco, non? Cuñado, trátase de renderlle homenaxe a alguén importante. Se se chocorre algún nome, podes yo propoñer ao alcalde.
ten que ser moi importante, Pedro Picapedra, sae moito na tele. Non, home, unha persoa nobre, honrada, traballadora. Miro, leva estas luras para a mesa 5. E non poden ir elas soas. Non sei pa que teñen tantas patas. Que me estabas a dicir, Mona? Pois que ten que ser alguén bo e xeneroso, limpo de corazón. Deses xa non che quedan. Para topar un home limpo, hai que buscar debaixo das pedras. Pero que faz, Miro? É un desastre. Home... Miro, pero... Oi, manchache la camisa. Pois non sei se dará. Todo ten solución, muller. A partir de agora dicimos que é dun modisto moderno e xa está. Serás fozón. Non digas como se fose un defecto. Cada quen ten o seu estilo. Anda, vai para arriba a cambiarte. Anda. Balbina. Valdreu. É que Balbina é tan conservadora vistindo. Mónica, que? Apóiate moita xente? Pois sí, por sorte inos con máis neuronas que a ti. Oes, xa sei a que muller lle poderían dedicar a rúa. Ah, sí, a cal? A unha que de verdade fixo algo importante pros homes e pras mulleres. Pareceme ben, quen é? A inventora de minisaya. Non! Mellor dedicarlla ao inventor dun trebello que a algúns homes vos senta moi ben. Cal? A guillotina. It's been a hard day's night. Like ando. Non vai funcionar. Ti deixame a min. Papá, como che gustan os Beatles, Como notaches? Ou é iso ou é que tragaches un disco. Seguro que che encantaría ir a Liverpool. Liverpool. Ve a casa de John Lennon. O instituto onde estudiou Paul McCartney. O pub onde debutaron. A que sería xenial. Liverpool. Non crees que me fai moita ilusión? Como que... Quero dicir, como que non, papá? Nos 60 todo iso era auténtico. Agora seguro que é un produto para turistas. Os alumnos dese instituto seguro que son figurantes pagados. Non será para tanto. Ademais, tampouco tes que ir a Liverpool expresamente a facer turismo. É que ia facer eu en Liverpool. Ver chover, xa chove aquí abondo. Se cadra hai algún outro motivo máis... Máis importante. Iso, e así aproveitas. Cal sería ese motivo máis importante? Pois... Eu. Ti? E que pintas ti en Liverpool? Nada, se cadra está nun... Curso de inglés. Iso, un intercambio. 3 meses. Así que era iso. Un curso de inglés en Liverpool. Non tiñades por que daredes tantas voltas. Non. Non, son voso pai. Esas cousas falanse directamente. De verdade? Proba. Papá, directamente. Deixas que Roy vaya un par de meses a Liverpool? A miña resposta é directamente non. Pero, papá... Pensa nos Beatles. Nin Beatles, nin gaitas. Roy non ten idade para botar un par de meses fora da casa. En Inglaterra. Pero teño que aprender inglés, os meus amigos ven todos. Ti és ti, e os teus amigos son os teus amigos. Carai, que frase máis profunda. É o teu mellor argumento? Ti é a que lle metes todas esas trapalladas na cabeza. Eu só defendo os nosos dereitos. Os fillos teñen dereito a ser alimentados. Toma, faille de comer a teu irmán. Miro, como che leva tanto tempo mudar unha camisa? Pero que faz? Puxena do revés. Estou tentando darlle a volta. E non che sería máis doado quitar a camisa e poñela ben? Se cadra, sí, pero tería menos mérito. Ven aquí. Calquera día vas poñer os calzóns na cabeza. Mellor, así duran máis tempo limpos. Sabes que me dixo Antón? Que lle van dedicar a rúa a alguén honrado, traballador e con talento. Lóxico. Pois a mí non me gusta. Que manía de favorecer sempre os estranxeiros. Algún galego así tamén haberá. Non xa sei. Este país está degenerando. Xa non quedan homes como antes. Para min que a culpa é de tanto ducharse, tanto botar colonia. Será. Abrocha ben todos os botóns. Anda. Sí. Honrado, traballador e con talento. Me cago no mundo. Claro. Moi ben, Rosa. Ala, un bico. Ata o sábado. Papá, pensaches mellor o de Roy? Claro, sempre aproveito as conversas telefónicas para pensar no de Roy. A miña resposta está ben clara. Non, non e non.
Papá, non é un capricho. Non teimes, aínda non tes idade para andar só polo mundo. Roy quere aprender inglés e coñecer outra cultura. Claro, e licenciarse en billares ingleses. Morra o conto. E con quen falabas? Con tía Rosa, a de Madrid. Ten que vir a Galicia a resolver uns asuntos e convideina a xantar connosco o sábado. Que ben. Así verá que te convertiches nun dictador. Con dinero, sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. Hitler polo menos non cantaba rancheiras. Antón, xa sei que merece ter o seu nome na nosa rúa. Cuñado, esta paella é das que dan sentido á vida dun home, Déixate de paellas, O home nobre, honrado, traballador, con moito talento, a persoa xenerosa da que falábamos. Xa encontrei. Sí, quen é? Está diante dos teus ollos. Pois como non te apartes non vexo ninguén. Como me vou apartar, se son eu? Eu, ti. Claro. É que ata agora fuches un incomprendido, como Al Capone ou Herodes. Exactamente. Aquí te la ensalada, Antón. Gracias. E come a modo, que vas tragar o coitelo. Ala, deixanos que estamos a falar dun asunto importante. Ai, sí, da quiniela. Carallo, cuñado, dun asunto importante. Así que home nobre, honrado e traballador es ti, Toleaches. Pero, coñeces alguén máis honrado que a min? Pero se serve o café feito con mondas de pataca. Iso é ser honrado. Eu son como a Robin Hood. Roubolles aos ricos para repartir cos pobres. Pero que pobres, se ti quedas con todo? Pero ti tes unha pregunta para cada resposta, non? E moi traballador tampouco és. A última vez que fixeches algo, aínda tiñas pelo. Eu creo no traballo ben feito. Por iso deixo que o fagan os máis capacitados. Si, non, talento tamén tes moito. Pois sí. A ver, de que color era o cabalo branco de Santiago? Negro, non. O típico cabalo negro. Era branco, burro. Vale. Non penso discutir por diferencias de matiz. Miro, non se lle dedican rúas aos parvos, como moito dedican vos unha canción na radio. Eu non son parvo. Claro, non. Ti tes moita sensibilidade. Por exemplo, estás a piques de notar algo raro no cóbado. Antón, a traballar. Vaya tarde me espera. Aturar o director é pesadísimo. Pero facer a digestión dunha paella para 5 tamén dá o seu chollo, non creas? Ata logo. Ata logo. Señor Barreiro, quere asinar para que lle dediquen a rúa a unha muller? Que lle parece María Pita ou Madame Curie? Precisamente eu pido firmas para que se chame Rúa da Xustiza. Se queres, eu asino o teu papel e ti o meu. Eu non son das que cambia de chaqueta facilmente. É a terceira camisa que tes que poñer hoxe. Como a manches, métote con ela na lavadora. De paso aproveito para lavar o pelo. Isto de cambiar o nome á rúa desperta paixóns, Por certo, queredes asinar para chamarlle Rúa da Xustiza? Oi, barrendo para casa, señor abogado. Eu xa lle asinei a Mónica. Eu tive unha idea mellor. Sí, segurísimo que sí, miriño. Un café, Pedro? Mellor tomaba unha tila, pero pome un café. E logo? Teño os fillos revolucionados. Roy quer ir para Inglaterra. Que ben. Así pode ver a Torre Eiffel. A Torre Eiffel está en Francia, miro. Pero pode vela en fotos, lista. Roy aínda non ten idade para andar só polo mundo. Que ande, home, que ande. Pero que volva antes das 10. Quer estar fora 2 ou 3 meses. Está verde demais para tanta viaxe. Se lle fai ilusión... Xa. Os rapaces doxe non che son como a ti e como a min cando éramos do seu tempo. Maduran antes. Pois o neno de Amparo, da aldea, aínda vai no colo e xa ten bigote. Miro, é un gato. Seguro. Roy segue sendo un neno. Mira que os idiomas sonche moi importantes e onde mellor se aprenden é no estranxeiro. Sí, como eu en Suiza. Como a ti, que? Pasaches 10 anos ali e do alemán non sabes nin os vos días. É que eu traballaba polas noites. O sábado ven súa tía Rosa, a de Madrid. Espero que Paula e Roy non aproveiten para poñela da súa parte. Querelles moito, non si? Sí. Sorte para eles. A miña tía non paraba de rifarme. Ese neno que quito o dedo do nariz. Porque era o seu nariz. Ese é un detalle sen importancia. En fin, creo que por esta vez Roy vai quedar aquí. Marcho. Pedro, escoita. Canto máis bo e xeneroso é alguén, máis probable é que lle poñan o seu nome a unha rúa, non si? Pois sí. Que ben. Tes algunha idea?
Algúnha teño. Pois escribille unha carta ao alcalde e se a proposta é boa... É boísima. Recolles firmas entre os veciños como fago eu. Xa, pero antes quería facerche unha pregunta. Pregunta. Ese cadra, tesme que facer un favor. Se está na miña man... Para que lle dediquen unha rúa a alguén, ten que estar morto. Pois non. A Antonio Banderas, Pedro Almodóvar, Sara Montiel dedicaronlle rúas estando vivos. Menos mal. Entón, xa non me tes que facer ese favor. Ata logo. Balbina, antes non che contei a miña idea. Contame agora. Os malos momentos, tarde ou cedo, hainos que pasar. Xa sei que nome lle hai que poñer a rúa. O dun home honrado, traballador e de corazón limpo. Paréceme ben. Quen é? Non adiviñades. Déanos algunha pistiña máis. Estades lentiñas, O de alguén que fixo ben a humanidade investigando. Fleming, o da penicilina. Nada de cantantes. Eu falo dun home que busca novos ingredientes para a cociña. Carlos Arguiñano. Que Arguiñano? Falo de min. Eu penso que estaba ben claro. Clarísimo. É que non deu pistas abondas. Faltoulle dicir que tamén é candidato ao Premio Nobel. É que non tedes nada que dicir da miña idea. Sí, foi unha revelación divina ou levou un golpe na cabeza, xefe? Pensades que non son tan merecedor dunha rúa como ese Castelao ou un tal Cervantes? Xusto. É que teñen eses que non teña eu. A ver. Intelixencia. E aparte diso? Cultura. Xa, e que máis? Prestixio. Vale. Cando vos cansedes paramos, Xa ves, Miriño, esa idea túa é unha tolería. Sabedes lo que vos digo? Que vou recoller sinaturas para que vexades canto me quera xente. A ver, quen quere asinar para que lle poñan o meu nome á rúa? Un a un, por favor. Que éxito! Vou correndo a encargar máis bolígrafos. Traidores, trabade la man que vos dá de comer. Será en defensa propia, Miriño. A ver, ti, Pailán, queres asinarme? Xa lle asinei ao abogado. Vai rañala, papón. Penso convencer a xente e conseguir máis apoios que a ninguén. Convencer a xente, claro. Súbolle buscar a escopeta. Tú te vas a escachar coa risa. E logo? O parvo do abogado anda pedindo firmas para que esta rúa lle chamen Rúa da Xustiza. E sabe lo mellor? Non, que? Que a xente lle asina. Hai que ser idiota. Sí, por iso lle asinei eu. Por idiota. Ti tamén me cajo no mundo. Estásesme a facer todos un bocoi. Será un boicot, Pereira. Iso. A min gústame Rúa da Xustiza. Que problema tes? Da Xustiza. Non me compares con Rúa do señor Pereira. Do señor Pereira? Teño méritos de sobra. Para que te encerren? Ti non gobernas, Miro. Eña. Hola. Hola, Paula. Ti non lle asinarías a teu pai? Polo do nome da rúa? Non, ando algo enfadada con el. Moi ben. Daquela, bota aquí unha firmiña para que esta rúa leve o nome que merece. O teu nome? De momento, sí. O da estatua a cabalo deixámolo para máis adiante. Sintocho, pero xa mandei un email ao Concello para que sexa a rúa de Marilyn Monroe. Redemo. É que ten esa que non teña eu. Menos bigote, ten de todo. Ten de todo. Reverendo. Miro, a ti quería verte. Vostede non será deses que votan por Rúa da Xustiza? Non, precisamente por iso quería verte, polo das sinaturas. Non me diga que buscaba a Miro polo das sinaturas. Claro, cantos máis mellor, todos temos que axudar. Por fin un que pensa coa cabeza. Ande, padre, bote un risco aquí. Quen? Eu? Se o que quero é que asines ti para lle chamar esta rúa Rúa da Fe. Que bonito. Precioso. Verdade, Pereira? Me cajo no monte Sinaí. Miro. Esta rúa tense que chamar Rúa do señor Pereira. Como me chamo, señor Pereira. Si, home, e por que non Rúa das Vacas Tolas? Nesta vila non hai sensibilidade. Por que non probas en Disneylandia? Ali moitos animais teñen unha rúa. Miro, vai á caixa e Cantoncha actualice esta libreta. E lévalle este bocata para a hora da merenda. Si, o carallo 29. Por que teño que ir eu? Porque se non vas polas boas, irás polas malas. Vale. Iso é o que eu quero. Que me expliquedes ben as cousas. Penélope, ten a crema bronceadora. Vouche botar unha pouca. Este sol das Bahamas eche moi malo. Penélope...
Sí, señor director, estaba señor director traballando. Son eu, piollo. Xa podías escoller outro momento, fozón. Estaba con Penélope Cruz. Que inoportuno. Inoportuno. Seguro que Penélope Cruz non pensa o mesmo. Que queres? Necesito que me axudes. A xente non quere asinar para que a rúa leve o meu nome. E que queres que faga eu? Unha redada? A xente non ve as miñas virtudes, está cega. Pois que vayan ao oculista. Xa cho dixen, Miro, non che van dedicar unha rúa. E por que non? Porque és un pailán, un analfabeto e un burro. O Cid Capador tampouco sabía escribir, e non por iso... Non me marees. Que traes aí? O bocata para merendar. E a libreta de parte de Balbina. De tortilla! A miña hermanciña non se esquece de min. Hoxe merendo antes. Quieto aí, macaco. Que? Ou me axudas co da rúa, ou non volves comer de violín. Acabaros as paellas, as nécoras e a tortilla. Como queres que te axude? Ti saberás, mona. Para algo terás ese cabezón. Ui, que carallo, cuñado. Nestes casos complicados hai que tratar directamente coa administración. Vou por a escopeta. Non, animal, nada de violencia. Quieto aí. Se cadra, o meu amigo do Concello, Leandro Vilanova, pode facer algo. Quen? O que che quitou as multas? Si, veña, ti vai probar que xa irei eu, Vale. Ei. O bocata. Non era para comelo eu, Foi un despiste. Chao. Chao. Vilanova! Hola, son Antón. Que tal? Eu aquí, aburrido na oficina. Claro. E pensei, canto tempo sen falar con Leandro. Ai, sí. O meu cuñado meteuselle na cabeza que quere unha rúa co seu nome. Que se quere tamén unha capela na catedral. Ai, que gracioso, Leandro. Unha firmiña para que os do Concello lle dediquen a rúa a unha muller. Gracias. Non te esforces en recoller firmas, malpocada. Vexo que vostede xa desistiu, en vista do éxito. Non o necesito. Para que o saibas, teño un contacto ao máis alto nivel. Será o antenista. Miro, bobo súper. A ver se te portas como unha persoa. E por que como unha persoa? Non podo seguir como ata agora. Polo menos trata de ser un animal doméstico. Contigo quería falar. A ver se lle quitas a Miro da cabeza iso de lle poñer o seu nome á rúa e deixa de facelo ridículo. Tranquila, estou traballando para que deixe esas trapalladas, hermanciña. Moi ben. Ala. Hasta logo. Falaches co teu amigo, miñoca? Tiveche sorte, cuñado. Vilanova parece predisposto. Pobriño. E vai estar moito tempo na cama. Predisposto, burro, non indisposto. Quere dicir que nos vai facer ese favor. Daquela xa teño rúa. Non corras tanto, Miro. Nestes casos de alta política convén engraxar a maquinaria. Que maquinaria? É linguaxe administrativa. Teslle que mandar un detalle a Vilanova. Un detalle. Chegará cunha foto dedicada? Sí, a da primeira comunión. Pero ti és parvo. Un detalle a poder ser de porco, un lacón, uns chourizos, a ocasión me non merece. Miña nai sempre mata unha porca. Pona a salgar no alpendre. Pois xa está. Dille a tua nai que mande algo do que ten ali. Podolle pedir as tripas. Podolle pedir as tripas, pero que dis? As tripas e máis la uña. Non, Miro. Nestes casos, o mellor é non escoller. Mándallo todo e xa está. Todo me cago no mundo. O xamón, o lombo. Balbina vais enfadar. O sacrificio paga a pena. Iso habería que yo preguntar ao porco, non? Cuñado, xa estou vendo a placa con letras de molde. Rúa de Miro Pereira. Pois debes estar mal da vista, porque pon Rúa do excelentísimo señor doutor Pereira. Vale, non te pases. Chama a Casa de Turismo Rural. E que digo? Pois que necesitamos la porca de tua nai. Mamá, hola. Sí. Antón di que es unha porca e que te necesitamos. Sí. Trae por aquí. A ver. Señora Carmen, son Antón, sí. Non. Entendeu mal. O que Miro quiso dicir é que necesitamos todo o que vostede ten no alpendre. Todo o que teño no alpendre? Sí, xa sabe do que falo. Sí, sei do que falas. Pois mandarei alguén para recollelo e levalo.
É un caso de forza maior. O que vos digades. Adeus. Xa está, cuñado. Todo solucionado. Que pasa, parella? Sábese algo do nome da rúa? Aínda non se sabe nada, pero para min que lle van dedicar a unha persoa ben importante e ben limpa. Home, supoño, non che van dedicar a ti. Paspi, tes que ir á Casa de Turismo Rural. Iso non está no meu plan de reparto. É un favor que nos faz a nós, para iso somos os teus amigos. Ti pensas que a gasolina é gratis, amigo? Tranquilo, a gasolina pago cheu. Miro, dame 20 euros. Pero non dicías que ya pagabas ti. Claro, cando me dé los 20 euros. Toma, e dille... Dille a señora Carmen que che dea todo o que ten no alpendre. Ela xa sabe. E lévaso a don Leandro Vilanova do Concello. A don Leandro. O que te diga as virulillas. Cuñado, acabas de presenciar unha nova mostra da miña eficacia. O sábado terá a túa rúa. Pero claro, esta xindade mental hai que alimentala. Queres facelo encrucillado? Non, quero un pouco de empanada, pasmón. Trae algo da nosa rúa? Pon que inauguran hoxe pola tarde. Viva o xornalismo de investigación. Pero vanlle chamar Rúa de María Pita ou que? Aquí non di nada. Sei que o Concello nos quere dar unha sorpresa. Ou é iso, ou é que nin se lembraron do asunto. Hola. Hola. Hola, Balbina. Hola, bos días. Que? Por fin vai Roy a Inglaterra? Non, é moi pequeno. E no estranxeiro hai xente moi mala. Só viñamos encargar unha empanada grande e de xoubas. Hoxe ven a tía Rosa. Ah, se queredes que vos axude co resto da comida. Non, gracias. Xa cociño eu. Saio da facultade ás 12. Eu tamén vou deixar o traballo cedo. Sí, as nenas pequenas non se poden deixar soas na cociña. Hasta logo, Balbina. Hasta logo. Aquí está o viño, Balbina. Cando bebo non pesa tanto. Balbina, como encargaches tanto viño? Hoxe é sábado, Miro, e van a inaugurar a placa co novo nome da rúa. E vai tocar a banda municipal e todo. Prem, pechim, pechim, pechim. E que? Asistirán o alcalde e os concelleiros, e o arsuízo vailles ofrecer un viño. Vaslles dar de beber a esas camándulas? Non. Tamén lles vou dar algo de comer. De comer? Claro, Miro, non todos os días veñen por aquí as autoridades. Menos mal, porque estaríamos na ruína. Anda, vai atender aí. Mónica, vas a estar na inauguración? Que remedio, servindo viños. Alegra sacar a muller, eu tamén vou estar. Se cadra tocache servirme a min. Vaya, hoxe é o meu día de sorte. Vou correndo comprar lotería. Bos días! Se cadra non son tan bons. Hoxe inauguran a placa. E non hai noticias de Vilanova. Tranquilo, cuñado. A burocracia leva o seu tempo. O Vilanova ese o do encargo? Sí, fixéchelo como che dixen. Sí, fun ao alpendre e recollín todo o que había, non? Xa nos entendemos. Sí, e leveillo a Vilanova, o do Concello. Paspi, diríaslle que era da nosa parte. Dixen, sí. A min a movida pareceume un pouco rara. Pareceuche rara porque ti non estás afeito a estas xestións de alto nivel. Será por iso. E Vilanova comentouche algo? Sí, dixo que non vos preocupedes, que xa se encargaba él de todo. Que ben. E que Miro tiría algo á altura da súa clase. Ves, cuñado, que che dicía eu? Ti se que sabes, Antonciño. En fin, eu sigo co reparto. Ata logo, Calvarota. E por que non chamou Vilanova? Xa chamará, ti estate atento ao teléfono. Tranquilo, cuñado. Vai vir a banda municipal e todo, Se cadra compoñen un paso dobre para min. Pereira, tiene o máis grande. Que, xefe, non está intrigado polo nome da rúa? Nena, algúns temos información intestinal. Confidencial. Sí, sabedes algo? Y si acaso yo muero en la guerra, Papá, que guapo estás. Sí? Como ven a tía Rosa, puxen a gravata nova. Non, quero dicir que guapo estás. Caladiño. Xa. Ti si que puxeches ben a mesa. Tampouco facía falla tanto, a ti é da familia. 4 detalliños, por pasar o tempo. Xa. Non toques iso. Vale. Ui. Aí está a túa tía. Xa abro eu.
Hola. A ver cando paras de medrar, Roy? Hola. Hola. Pasa. Pero que guapo estás. Ai, e ti, Paula, estás feita unha moza. Ai, como pasa o tempo. E a min que? Non me dis nada? O de como pasa o tempo tamén ia por ti. Ya. Trouxe bombóns. Guai. Non tiñas que molestarte. Papá, se a tía quere traer bombóns, que os traia. Iso. Ademais non che molestia, que eu tamén os penso comer. E que tal a viaxe, tía? Regular, en clase turista nunca coñeces homes interesantes. Cheira empanada. De xoubas. De xoubas? E que facemos aquí perdendo o tempo? Balbina, seguro que non me chamaron. Se non o sabes ti, que levas toda a mañá adorando o teléfono, quen te vai chamar? Ninguén. Eche unha sorpresa. Mónica, sabes se me chamaron? Non, pero se tanta ilusión lle fai, podo chamarlo eu desde unha cabina. Hola, que? Que temos pro xantar, Fabada. Ño, fabada, iso son palabras maiores. Sí, é un prato demasiado grande para ti, piollo do grelo. Que pasa, cuñado? Son as 2. Faltan 4 horas para inaugurar a rúa e Vilanova non chamou. Chamará. Eu fixen o que puiden. Don Ramiro Pereira. E logo non me coñeces, pasmón? Pois non. Non sei que lles aprenden a estes rapaces na escola. Se cadra, aínda non me puxeron nos libros de texto. Toma, vai aprender algo. É unha carta do Concello. De Vilanova, seguro. A ver que di, Lea ti, Antón. Eu como opción non vexo ben. Porque antes do revés, aparvado. A ver, escoita. Este Concello acordou rexeitar a súa solicitude de poñerlle o seu nome a anteriormente chamada Rúa de Castelao. Non me dan a rúa. Ese Vilanova era un furafollas e un papaberzas, pero o Xamón non o rexeitou, non. Espera, cuñado. Pero o Concello resolve darlle o seu nome a unha nova avenida. Unha avenida, me cajo no mundo. O que eu dicía. O Concello debería ter máis homes como a Vilanova. Claro, unha avenida aínda en construción, pero que simboliza o crecemento desta vila. É iso que quere dicir. Pois que é unha avenida nova do Trinque, cuñado. Un lugar á altura da importancia e da xenerosidade de don Ramiro Pereira. E eu que me conformaba con esta rúa de merda. E onde está esa avenida? Pois nun lugar de expansión da vila. Ven un plano. Que ganas teño de vela. Cando podemos ir? Cando queiras. Agora mesmo, Non, mellor pola tarde. Primeiro a fabada. Aquí tes. Pola tarde, procura non dar a nota, Pola tarde? Na inauguración vas ter que traballar. E non quero que fagamos lo ridículo diante do alcalde e de todo o mundo. Tranquila, irmanciña. Pola tarde, me cago no mundo. Non vou poder ver a miña avenida, cos ganas que teño. Claro que vas poder. O acto desta rúa de 20 metros non ten categoría bonda para ti. Iso é verdade. Nós imos ver as obras da túa avenida. O alcalde que o atule Balbina. Iso, Balbina, Mónica e o papón do abogado. Van borrer todos coa envexa. E todo gracias aos meus contactos. Que? Podo comer a fabada ou non? Eu creo que non. Como que non, cuñado? Caima! E por iso che dicía. Estaba todo riquísimo. Vou preparar outro café. No avión vanme cobrar suplemento por sobrepeso. Ay, Jalisco, no te rajes. Xa está cantando. Ás veces dalle por aí. Pois de mozo cantaba todo o día e toda a noite até tiña un grupo. Quen? Papá? Sí, chamábase Perico Pelanas e as voces mexicanas. Perico Pelanas, teu pai, cantaba polas verbenas adiante. Papá conta pouco desa época. Era profesional. Profesional, máis ou menos. Non sei se lle pagaban por cantar ou por estar caladiño. Unha vez levou un desgusto. Resulta que ia realizar o soño da súa vida, dar o salto internacional ou algo parecido. Algo parecido? Unha actuación en Portugal. Ata mercara unha chaqueta nova, desas brillantes, toda charramangueira. E seu pai non lle deixou ir. Por que non? Dicía que era novo demais para ir tan lonxe. Non vexa a perrencha que colleu o Pedriño. Xa o imagino. Roy ten unha teima parecida. E logo? Pedriño non lle deixa ir a Inglaterra. Carai, co Pedriño. Como medrou. Co que lle gusta o inglés a Roy. Ademais, os amigos van todos. Son novo demais para ir tan lonxe. E como acabou a cousa, tía? O da actuación ese en Portugal. Pois Pedro levou tal desgusto que quería disolver o grupo.
Pero ao final seu pai deulle permiso, por sorte. Como por sorte? A muller tiña unha ilusión e puido cumplila. Despois non se dedicou á música, pero puido estrear feliz o seu traxe de cantante. Daría algo por ver a papá con ese traxe. Mira, tiñan as lapelas así, e 2 botóns de colorinchos. Debe estar guardado por aí. Pois eu nunca llo vin. É que un señor abogado non pode levar un traxe así, aínda que o traxe era de xulgado de garda. Pechas tan cedo, Tuto? Hoxe é un día especial. Voume cambiar para estar elegante na inauguración, como debe ser. Ui, o alcalde vaise poñer celoso. Non te poñas moi guapo, Farei o que poida. Pero este corpo non se pode disimular. Ala, cuñado, imos ver esa avenida. Miro. A onde vas? Recolle a terraza e barro chan para que se poña aquí a banda municipal. Xa, e de paso podo facerlles un palco. Non, porque és tan burro que lles caería enriba. Veña, Sí, Manciña, pero é que antes imos facer un recadiño, Pobres, se para inaugurar esta corredoira ven a banda municipal, para inaugurar a miña avenida virá a Telefónica de Berlín. A Sinfónica, cuñado. Iso, que veñan todos. Hola. Ala. Que emoción, verdade? Dentro dunha hora saberemos como se vai chamar a rúa. Rúa da Xustiza, Rúa da Fe, ou quizáis leve o nome dunha muller. Que emoción! Que emoción! Vai me dar un infarto. E a min dous, un no corazón direito e outro no esquerdo. Que pasa? Non vos interesa a inauguración? É que non creo que poidamos estar. Mentres vos aplaudides como parviños unha plaquiña, eu vou supervisar as obras da Avenida de Pereira. Avenida de Pereira? Unha nova rúa á altura da importancia e a xenerosidade de don Ramiro Pereira. O que ti digas, miriño. Cuñado, lévalo plano. Levo, sí. Imos no coche que isto queda nas aforas, Moito tarda, Paula. Se cadra topouno. Aquí está o café. Pedro, non terás leite desnatado? Pois non, sinto. E no bar suizo non o terán. Pois sí. Vas ti por el, Roy? Vai ti, Pedro. Debería che dar vergoña explotar a infancia. Vale, vou. Ai. Debe de estar aquí. Está pechada cun cadeado. Ti deixame a min. Sabes abrir cadeados? Ti non mires. Isto é ilegal. A papá non lle vai gustar nada que descubramos os seus segredos. Dame. Que pinta? Hai que ser paifoco para levar isto. O mundo do espectáculo é vos así de cruel. O que antes era guai, agora é horrible. Pero que contento estaba el co seu traxe. Cando vexa a papá, vai lle dar algo. Ai, vexote a ti con el posto, estou vendo a Pedro cuns anos menos. Cun arranxiño case que che servía, Eu para que quero este entroido? Para nada. Ou si? Ti crees que funcionara? Seguro que imos ben, fiollo. Pois claro, vou mirando polo plano. Oye, aí a dereita. Que faz? A dereita. Xa estou collendo a direita. Esa é a esquerda. Segundo como se mire. Para lá. Por aquí non pasan os coches. Será unha zona de paseo. Veña, tira para diante. Cuidado. Por que paramos aquí, Macar? É que... Segundo o plano, este é o sitio que buscamos. Este? É a miña avenida. Será por aquí, cuñado. Se cadra detrás destes cascallos. O sitio moi limpo non está. Veña, isto cunha fregona e un pouco de faire queda como novo. Mira. Un letreiro. Avenida Pereira, Pero iso que carallo é? Pois, a túa avenida, cuñado. Eu esperaba algo distinto, algo máis asfaltado. Xa, pero, miro, están en obras, están a preparar. E non estarán algo atrasadas demais as obras, fiollo. Non tiñan leite desnatado.
Non tiñas que molestarte, Pedro, xa lle botei do outro. Onde se meteu o Roy? Para min que foi o seu cuarto. Tería cousas que facer. Ese microbio, que vai ter que facer? Roy xa non che é un bebé, Pedro. Precisamente, a ver se vai madurando. Debería estar aquí falando cos adultos en vez de ir para o seu cuarto. Se cadra é que algún adulto non o toma en serio. Que queres dicir? Que se queres que madure, deberías tratalo como a un mozo e non como a un neno de teta. Iso, dalle algo de liberdade. Liberdade? Isto que é? Un meeting? Antes ou despois, os fillos empezan a ter os seus propios soños, Pedro. E moitos pais non lles deixan. Pero que ven isto? Vos non sabedes de que falades. A ti pasaría cho mesmo de mozo. Se cadra querías facer algo e teu pai non che deixou. Nunca. Eu sempre fui un rapaz formal e moi obediente. Roy, pero que demo? De onde sacaches isto? Se che pedise permiso para cantar nunha verbena en Portugal, deixaríasme ir? Dille algo, papá. En Portugal? Non. Nada de verbenas. Pero se vas a estudiar inglés a Liverpool, ali podrías cantar algunha dos Beatles. Iso quere dicir que sí? Sí. Pero non leves este traxe. Ali, por menos, poden te arrestar. Todo isto argalláchelo ti, non? É esa música? É a banda municipal. Vai empezar a inauguración. Deben de estar poñendo a nova placa. Pois veña, vamos, que chegamos tarde. Vamos. Me cajo no mundo. Trouxéchesme un vertedoiro de lixo, percebe flotante. A couga, cuñado, seguro que o Concello ten proxectos para converter isto nunha urbanización de luxo. Vilanova, manexa información confidencial. Ese Vilanova non nos tomaría o pelo. Pero que dis? A miña xestión foi un éxito, Mira ese letreiro. Puxérono aquí para che reservar o sitio. É unha proba sólida e definitiva. Ala, marchamos, isto xa está moi visto, Eu que quería traer aquí a Balbina vai abogado para me rir deles, e se os traio, vanse rir eles de min. Veña. Paspi! Paspi, que fas aquí? Mandoume vir un fulano do Concello, Vilanova. Díxoche algún recado para min? Díxome que trouxexe aquí todo o que recollín na casa de tua nai. O xamose os chourizos para vertedoiro. E que carallo de xamón e chourizos se a tua nai non matou ningún porco este ano? Todo alpendre, cheo de trapalladas, unha bici, unha tele, lixo máis lixo, revistas vellas. Mandácheslle toda esa trangallada a Vilanova. Paspi, ti es parvo. Todo o que había no alpendre, como dixestes. A mí se me parecía unha movida un pouco rara, pero... Serás idiota, cuñado, non? Miña nai ten un alpendre cheo de lacóns e de... Eu que sabía que este ano non matara. Pois enviaches de Vilanova todos eses refugallos, pasmón. E que mal seño Vilanova, Ese Pereira pensa que o meu despacho é unha empacadora de lixo. Serás burrán. Sí, é berraba. Xa lle dareu algo acorde coa súa categoría. Estivo che ben por parvo. Por certo, tamén dixo non sei que dunhas multas que xas podías ir pagando e que non estaba para caralladas. Eu vou seguir co meu traballiño, Me cajo no mundo. Aquí xa rematou todo, cuñado. Nin sequera chegamos aos canapés coa fame que teño. E vos onde vos metestes, monas? Para un día que veñan as autoridades e facemos unha festa na rúa e ti non estás para axudar, bandallo. É que nos... Ai, sí, vos. Vos teríades inauguracións máis importantes que facer por aí. Pois sí. E que inauguración, se pode saber? Non dias tantas explicacións, cuñado. Vos onde ides con esa pinta? O alcalde convidounos a cear a unha representación dos veciños. A unha cea? Ño! Parece que xa estamos todos, non? Ti tamén ves a cea, Roy? Sí. Claro, un rapaz que vai pasar 3 meses en Inglaterra xa pode cear cos adultos nunha noite especial. Ao final, como lle chamaron a rúa? Rúa da Fe, Rúa da Xustiza ou dedicaron ya a unha muller? Nin Rúa da Fe, nin Rúa da Xustiza, nin Rúa de María Pita. Acabaron chamándolle Rúa de Betanzos. Sei que hai no Concello un tal Vilanova que veranea ali. Vilanova? Manda carallo. Ben, nos preparámonos nun momentiño para a cea, Vente cambiar, miro.
podes. Voume cambiar. A dous cidadáns tan ocupados en inauguracións non lles quero facer perder o tempo. Pero nós non temos nada que facer. O que tiñamos que inaugurar xa está inaugurado. Como que non tendes nada que facer? Bandallos. Balbina, por favor. Isto non é xusto. Xa vos traeremos algo da cea. Ah, e despois a lavar os pratos, Pero a culpa foi túa como sempre, pasmón. Quero unha rúa dedicada a min. Ti as túas xestións de alta política, pastrán. Vilanova, o meu amigo do Concello, seguro que vai facer algo. Vai facer algo, sí. Carallo, a miña nai sempre manta un porco e mete os xamóns no alpendre. A matanza do porco tiña que facelo eu contigo, mona. Cala, paparolo. O ricán. Lendia. Porco. Porco meu. Como que se non porco?